Una ciudad bonita, pero con pocos planes que ofrecer al turista, como evidencian la ausencia de museos o gran parte de termas cerradas durante la Semana Santa. Esa es la percepción de la capital ourensana que han revelado los turistas consultados por la región durante estos días festivos. Una percepción que se repite año a año en el sondeo que realiza el diario La Región por estas fechas. La consecuencia es que los visitantes acaban convirtiendo Ourense en una ciudad de paso en busca de otros destinos. En lo positivo, la hospitalidad, la gastronomía o la tranquilidad. En lo negativo, lluvia aparte, el transporte urbano, la carencia de oferta turística y cultural, las termas cerradas o un casco bello que podría estar más cuidado. La pregunta que trasladamos a nuestros contertulios es la siguiente: ¿es posible convertir Ourense en uno de los grandes destinos vacacionales del noroeste peninsular? La respuesta, en 15 segundos, arranca en portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy martes 22 de abril iniciamos el programa 2405 de En Portada y lo hacemos para abordar la percepción que tienen los visitantes de nuestra ciudad en una jornada en la que el diario La Región también destaca en su portada 3 titulares importantes: la muerte del Papa Francisco, el pontífice de los pobres que quiso reformar la Iglesia recibe un extenso tratamiento en el diario. Ya en páginas interiores, el periódico refleja el primer entrenamiento con el COP del escolta sueco Charles Barton. Otro tema destacado de La Región hace referencia al asunto principal que tratamos hoy en Portada, y es que a pesar de la lluvia, el sector turístico ourensano alcanzó un 80% de ocupación media en Semana Santa. Pero volviendo al asunto central del día, el que nos ocupa hoy en este programa, que se refiere a las críticas y bondades que realizan los visitantes de nosotros, cómo ven nuestra ciudad, contamos con el analista, colaborador de En Portada, Antonio Troitiño. Bienvenido, Antonio. Moi bo día, moitas gracias. Tamén contamos co presidente da Asociación Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido. Hola. E tamén contamos co presidente da Asociación de Amigos das Termas, Quique Camoeiras. Bienvenido, Quique. Buenos días, gracias. Vayamos pues sin más dilación al tema del día. Antonio, la radiografía de las bondades y sobre todo de los defectos de la ciudad que revelan los turistas sobre nosotros se repite año a año. ¿Qué opinión tienes sobre esto? Vou empezar por lonxe, vou empezar por Cuba. Meu pai naceu na Habana e miña avoa decía cando veu pai aquí, unha muller que marchou, estivo uns anos na Habana, podedes imaginar o choque que lle produciu aquelo, e dicía, aquelo é un país moi bon para os pobres, porque cun pantalonciño de nada viven, cae unha fruta dun árbol de vez en cando e con moi pouco esforzo poden sobrevivir. E a min isto leva a pensar si os lugares onde a vida é fácil, onde a natureza foi xenerosa ou a historia foi moi xenerosa, os persoeiros se adormecen e parece que isto incluso é así porque xeográficamente ves que o norte, con as condicións climáticas moi duras, evoluciona máis rapidamente que o sur ecuatorial, etc. Pois en Ourense eu creo que pasa exactamente igual. Si somos unha cidade que ten unha exuberancia de termalismo, por exemplo, que non se dá casi en ningún outro lugar do mundo. Somos a primeira provincia de España en arte románico con diferencia, xunto con Palencia. Temos un casco histórico, a mí dame moitísima rabia ter que chamarlle casco, porque realmente é un casco estabaleiro. Temos un casco histórico que probablemente sexa tamén dos mellores de España, sin dúbida. Temos
un espacio habitable moi de proximidade, onde a calidade de vida podía ser tremenda, e temos, ademais, probablemente tamén, a historia cultural máis importante de Galicia, sobre todo nos últimos anos, non? Desde a Bella Aurea, fomos fomento da cultura para exemplo para o mundo inteiro. Bueno, pois todo isto neste momento está absolutamente dormido. O casco histórico é un casco, as termas non están funcionando, non hai ni un só museo, é dicir, o fondo museístico do Concello de Ourense é importantísimo. Entre outras cousas, deberíamos non esquecer que hai pintores históricos que, por exemplo, o único cuadro de un pintor galego que eu creo que hai no Louvre é dun pintor ourensán. Temos a Quesada como un dos referentes máis importantes da cultura pictórica de finales de século. Quesada é un home que podía compararse con Picasso e con Dalí se houbera estado probablemente noutro lugar con máis apoios, etc. Bueno, que temos unhas posibilidades absolutamente tremendas, pero non sei tamén, se facedes unha reflexión, se caeredes na conta de que sempre que houbo unha dictadura, en calquera país que fora que houbera unha dictadura, o primeiro que se eliminou foi a cultura. É dicir, queimáronse os libros, pecháronse os museos, vexamos as noites dos cuchillos largos en Alemania, queimando sinagogas, queimando libros, é dicir, todo o que sea cultura ofende dramáticamente aos dictadores. Sin embargo, a cultura, pensemos, por exemplo, que a Torre Eiffel é o lugar máis visitado do mundo. Pero claro, cando falamos de que a Torre Eiffel é o lugar máis visitado do mundo, falamos de que as líneas aéreas francesas reciben todos os visitantes a través do pago do seu billete correspondiente. Os hoteles, as pernoctas, os restaurantes, a comida, os museos, os visitantes. E o que é máis importante, e o fomento do país. A traslación, a mensaxe de que Francia, país de cultura, país civilizado, etc. etc. Todo eso, na cabeza das persoas, é un marketing absolutamente imparable. Bueno, pois se facemos todo ao contrario, somos capaces de conseguir unha poboación adormecida, que eu creo que ten unha parte moi importante de responsabilidade, porque non hai que olvidar que en Ourense sucede isto, porque a través do noso voto nos expresamos de un certo modo, e tamén haberá que mirar cara aos cidadáns que responsabilidade teñen. E, dende logo, as forzas políticas, nomeadamente o Partido Popular, que soporta, que lle dá estabilidade a actual situación política de Ourense. Manuel, non somos quen de poñer en valor as nosas fortalezas? Bueno, vamos a ver, o Ourense puxante dos anos 70, do século pasado, entrou nunha época de esmorecemento absoluto, non? Pero non solamente a culpa da parte política, que ten muchísima culpa, non? Sobre todo de manter a un alcalde que realmente, pois, cando fala fai o ridículo e que realmente está empobrecendo todo o que é o entramado do Concello de Ourense. Pero é que eu vexo na cidade de Ourense unha cidade que ten posibilidades, pero que non é capaz de plasmar un programa, de plasmar unhas metas, de plasmar uns obxectivos, porque vexo tamén a unha ciudadanía sumamente conformista, sin aspiracións, non se aspira a nada. E dá a sensación de que a parte empresarial, a parte política que se mantén a expectativa, a ver, bueno, eu hasta penso que a veces están, bueno, cuanto máis mal peor, a ver se chegaremos nós despois, non? Cuanto máis mal peor, non? E entonces non haber aspiracións por menos de nada, non hai movimento social, non hai reivindicacións, non existe ese xermen que está na sociedade fervendo, debatindo ideas, propostas e cousas, non existe. Eu vexo un Ourense moi morto e que realmente está tendo un premio, xa digo un premio, de moita xente que nos ven visitar, pero que moita dela se vai realmente, pois, desconforme porque esperaba algo máis e aquí parece que non se quere tomar en consideración de que primeiro temos que ser nós e facer plantexamentos
marcar obxectivos a largo plazo e non estar en esta improvisación permanente de darlle a xente festas, ocupar a rúa do progreso, que nunca se facía eso, prácticamente nunca se fixo, poñer a xente a bailar, o sea, cultura a peso de cultura. Cuantas máis cabezas vayan ali e cuanta máis xente este ali, pois digamos que hipnotizada en certa medida por ver unhas luces e non se sabe se a veces é real ou casi é si xefe ficticio que aí se canta, non? E que non hai ningún tipo de futuro. Mira, temos a Plaza de Abastos que está nun plan aí e levamos, perderon as subvencións. Onte escoitaba tamén no voso, en este medio, de que unha casa que hai na zona do casco vello de Ourense, ao lado desta facenda, que se están pagando os intereses dunha... non se devolveu unha subvención, non se fixa obra, e estánse pagando os intereses, o sea, demora de non haber devolto os cartos, etcétera, etcétera. Bueno, o sea, eu vexo eso, unha ciudad adormecida cunha corporación que está nas pavías completamente, e que non aspira a nada, nunha cidade que non aspira a nada, pola parte empresarial, pero sobre todo pola parte da cidadanía. A cidadanía que non ten forza, que non quere ser. E despois hai as forzas políticas que teñen unhas máis culpas que outras. O Partido Popular sostén a un impresentable de alcalde, nada máis. A culpa é deles mantelo aí. Quique, ti fuche espectador de primeira man nas termas durante esta Semana Santa. Que pasou aí? Sí, é certo. Mira, levamos varios anos tendo o mesmo problema, é dicir, veñen moitos turistas. Este ano probablemente sea o ano que máis turistas viñeron. Sí. De feito, hubo días nas termas que vou casi todos os días. É a suerte que teño de poder disfrutar delas. Hubo momentos en que nos encontrábamos solamente 2 persoas de Ourense nas termas. As termas a tope, 300 personas esperando, facendo cola, unha media de hora e media, 2 horas, e a xente nos, claro, interactúas ca xente e a xente nos preguntaba, pero que pasa, qual é o problema? Por que están estas de aquí atrás cerradas, estas 2 de aquí tamén da Burga de Canedo? Qual é o problema? Entonces, a ver, nós tamén lle queremos vender o produto, porque lle queremos dicir á xente que Ourense merece a pena, Ourense é unha cidade encantadora, Ourense ten un montón de riqueza. O gran problema que temos, pois que non somos capaces de aproveitala. O que dicía Manuel, é que temos un problema non co alcalde, sino con todos os políticos en general. Porque si é evidente que o alcalde é un dos problemas, pero si todos os políticos en general e a sociedade, decir, nós, nos puxéramos ao frente e diramos un paso adiante, probablemente isto avanzaría. De feito, se recordades, te acordas, Manuel, que a última gran manifestación que tuvemos os veciños foi no ano 22, que nos juntamos 70 asociacións, nos juntamos sobre 15.000 personas. Por certo, é curioso, dicía o alcalde, hai 2.000 personas, que está a plaza chea 2.000 personas. Pero, mire usted, cando usted fai un evento que se meten 4.000, que é o máximo de personas que collen, digo, mire usted os vídeos, en fin. Pero, volvendo ao tema, a xente dice, pero por que o termalismo por que non se abre todo? Porque isto é riqueza, pero a xente queda encantada. E lles preguntas, e resulta que xa é a 4ª ou 5ª vez que veñen. E claro, se queixan, primeiro, non temos aparcamento para as autocaravanas. Por certo, a vez anterior, no último puente que estuvemos, contabilizamos na zona de Outariz 311. Bueno, pois esta vez contabilizamos 358. Coches particulares pasaba dos 2.000. Por situades zona de Outariz, 2.000 coches particulares. Todo a margen da carretera hasta non cerca da Longo, pero un pouquiño antes, todo cheo de coches. É dicir, te preguntas, pero a isto hai solución? Pois claro que hai solución, só hai que querer. É dicir, hai sitios para facer parking pos coches. Por exemplo, onde estaba o antigo restaurante da Bull que ardeu, que é unha parcela que ten aproximadamente 2.500 metros, limpia usted, faga ali aparcamiento, pos vehículos ou as autocaravanas, busquenlle ustedes un sitio, fagan un parque municipal, cóbrenlle obviamente por estar ali e denlle o servicio mínimo, que dinheiro que nos ven. O que non pode ser é que por cualquier sitio autocaravanas, tanto na zona de Outariz, na zona do Tinteiro, na zona da feira, e a xente dice, pero e por qué? E a xente dice, non, nos entramos en internet e nos dice, non, poden ustedes aparcar, hai parking libre na zona de Outariz. Mentira. E o triste de todo isto é que o noso, perdón por o de noso querido alcalde,
vai de vez en cuando ás termas. E claro, últimamente se encontra con problemas. Se encontra con problemas de que a xente se lle bota encima. Lle piden explicacións. O que lle estamos pedindo aos ciudadanos desde fai moitísimo tempo. Por certo, nós, no último ano que vai de agosto a agosto, desde que é alcalde por segunda vez, lle metimos 52 solicitudes de entrevista. 52, é dicir, unha por semana. A única intención nosa é pedir explicacións, que se nos den respuestas. Por que as termas están cerradas? Qual é o motivo? Por que a piscina da Burga sigue cerrada? Despois de gastar 600.000 euros do contribuyente. Alega o alcalde que bueno que había unha avería. Vamos a ver, señor alcalde, como pode haber unha avería nunha obra recién feita e recepcionada por o Concello? Os técnicos recepcionaron a obra. Pero bueno, dito eso, se volveu a reparar, parece ser. Sigue pechada. Que estamos esperando? Pois eu non sei, porque argumenta o alcalde, non, é que non, home, non, é que as termas están en zona inundable. Si, é certo que están en zona inundable, algunhas, non todas, porque a piscina da Burga non está en zona inundable. Claro, isto pásanos como nas playas, todos os anos, ahora mesmo en Riazor, a semana pasada, o temporal levou toda a area que había na playa de Riazor. Bueno, pois a semana siguiente, igual aquí no Mediterráneo, os concellos a preparan e non pasa nada. Aquí é moito máis sencillo. Se efectivamente o río inunda solamente dúas zonas, inunda a Burga de Canedo, o Muiño da Veiga, que non é terma, que é unha piscina de agua quente, e a Chabasqueira. Pois tan sencillo como cando vais ao río, limpiar e desinfectar. Pero no seu defecto, abra usted o Tariz, e abra usted a Burga de Canedo. Claro, o problema qual é? Dicen os turistas, pero claro, se usted ven por a pasarela blanca e ve a súa izquierda Burga de Canedo aberta, todo perfecto, a súa dereita ve Outariz aberto, que a súa cafetería, que é unha cafetería, que se gastaron 100.000 euros en repararla fai 2 anos, cheo de terrazas e demais, pois o mellor é que moita xente xa non vai pagar as privadas. Con isto non quero dicir, é un rumor solamente, estáse beneficiando un establecimiento privado en contra do público? Que intereses pode haber por parte do alcalde? E cando digo alcalde, podía nombrar tamén a concejala de termalismo, que é responsable. Pero nos consta que en el tema de termalismo esta señora pinta máis bien nada. O termalismo é un exemplo, Antonio, dunha fortaleza única e desaproveitada, non? Digamos que un pouco identifica os males dos que estabas falando antes. Sí, eu creo que o termalismo é paradigmático porque encheusenos moito a boca de termalismo durante os últimos 20 ou 30 anos como unha das saídas de futuro desta cidade, que eu creo que, sin dúbida, é unha saída importante. Pero hai moitas outras, é dicir, a ver, o termalismo vai acompañado dun plan xeral de ordenación municipal no que se prevé as instalacións hoteleiras que darán cubillo a esta xente que non virá recorrendo aquelo con un vehículo que queda na beira da rúa, que o sancionan por estar mal aparcado, virá acompañado de unha persona que fai 3 pernotacións nesta cidade para ver un museo, para acudir a unha instalación termal, para visitar pois, o resto da Ribeira Sacra, etc., e fará de Ourense o seu cuartel xeral. Eu creo que somos, según fontes de la región, non sei se éramos a 5ª provincia de España que máis trens recibía en Semana Santa de todo o territorio nacional, que é moito decir. Quer dicir que esa potencialidade de viaxeiros que parasen en Ourense é moi elevada. Esas capacidades de competir témolas porque, repito, a natureza e a historia foron moi xenerosos connosco. Que é o que falla? Eu, personalmente, levolle dado moitísimas voltas a isto porque son xente que teño expresado que a miña participación personal, a miña inquedanza política, e creo que a responsabilidade recai nun 50% no Partido Popular, recai nun 30% no Partido Socialista, que tamén intentou facer un pacto da vergonza do que nunca se arrepentiu públicamente con este señor, e recai no Bloque Nacionalista Galego, que eu recordo que durante o período anterior, despois das eleccións e anterior á formación de goberno, o BNG pasábase por a calle do Paseo na figura de Luís Seara,
con peito henchido, diciendo que ellos con el PP no pactarían en ninguno de los casos, que el PP era la peste. Non hai máis que recordar que aquí, coa participación do Partido Popular e do PSOE e a abstención do BNG prestándollles un concelleiro para facer unha moción de censura, podíase estar gobernando esta cidade e podíamos ter unha cidade de progreso e de futuro. Por tanto, non apuntar a responsabilidade cara a esas formacións políticas, repito, moi nomeadamente ao Partido Popular, é errar o tiro total e absolutamente. O Partido Popular é o responsable absoluto e eu teño a sensación de que, ademais, a mí hasta me parece que se sinten cómodos. É dicir, con esa humillación permanente que lles fai, agora están peleando por entrar no goberno, que eu creo que entrarán, que non van tomar ningunha decisión absolutamente, como pasou en tempos pretéritos, pero eu creo que eles botan esas contas de que, oye, imos indo, gobernamos a Diputación, estamos aquí, bueno, pois poñendo en risco probablemente non só o futuro desta cidade, senón incluso a súa gobernabilidade en Galicia, que poden perderla en calquera momento. Pareceme dramático que vivamos esta situación, pero é así, a responsabilidade recae, en primeiro lugar, en un 50% no Partido Popular. Esta situación ten solución, pero eu estou convencido de que lle van a aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal con algúns arreglos ocultos que nadie sabe, un plan que decaerá xudicialmente como decaeu o anterior, pero creando inseguridade xurídica, etcétera, etcétera, etcétera. Esta é a situación. Hasta aquí la primera parte del programa. Hacemos un alto en el camino para publicidad y enseguida volvemos. Ya nos encontramos en la segunda parte del programa y seguimos analizando la visión de los turistas sobre nuestra ciudad. En el debe particular de la ciudad pues tenemos termas cerradas, tenemos un caótico transporte público, tenemos una escasez de oferta turística y cultural y un patrimonio en muchas ocasiones descuidado. Manuel Herminio, a ti que eres un representante cultural da ciudad, unha asociación cultural... Bueno, antes do tema cultural, eu quería un pouco deixar claro que sería en este Ourense, sobre todo na piscina central da cidade que está en seco, ¿no? Si a xestión que se fixo no bipartito de comprar todos aqueles terrenos, abrir aquela calle de atrás, e tamén que se nos frenou para descubrir a piscina completa por un técnico do Concello, non lle poño nombre porque non merece a pena, para descubrir a piscina romana completa que está ali, en medio dela nada máis. Eso para min foi importantísimo e eu debo poñer en relieve ese tipo de xestión, porque de daquelas a hoxe non se fixo nada no termalismo, nada de nada de nada, cero. Ben, entrando no tema cultural. Mira, eu, falando con ex-compañeros, decíalle que na vida cultural en Ourense debía haber 3 apartados. Un apartado dedicado á infraestructura cultural, o sea, pequenas asociacións, núcleos pequenos que funcionan nos barrios, nas zonas. Outra zona festiva, separada plenamente da cultural. A cultural é, porque outra é unha neocultura, unha cousa que nos queren colar como cultura, pero vamos, non é. Cultura é o debate, cultura son propostas que te fan pensar, etcétera, etcétera. E logo despois unha última parte, bueno, de grandes actuacións ou historias, pero ese apartado era, pois en Ourense optouse pola postura, estamos no tempo do individualismo, que tamén é outra cuestión que influye muchísimo. Hasta os anos 70 había en Ourense bastantes asociacións, sobre todo culturais, que tiñan peso. Estaba o Liceo, estaba o Ateneo, que tiñan moito peso na sociedade, a Trolla do Puente, e estaba tamén o Orfeón.
Todo eso, por diversas formas e corrientes na sociedade, debido ao individualismo, foi esmorecendo, por así decirlo, non? Bueno, pois, primeiro que hai é un total desprecio pola cultura de base. Un desprecio absoluto. Empezouse dilapidando unha banda de música que era moi boa naquele momento, dilapidando unha banda porque era un gasto superfluo. E ora o gasto superfluo é en outro tipo de historias festivas que non aportan nada. Pero este é como está o tema. E o problema non é derivado do Concello de Ourense, é tamén a Televisión de Galicia, incluso o Concello de San Ciprián de Viñas, que inventou outro día o festival Viñas Fex ou algo parecido, facendo unha copia perfecta do que mal se fai en Ourense. Bueno, que pasa? Que imaginadevos que o Concello gastara 70.000 euros en subvencións para as entidades culturales pequenas. Sería unha miseria comparado co que se gasta traendo macroorquestas, en fin, decibelio festivo, chamo eu cariñosamente, pero de outra maneira. Decibelio festivo e nada máis. Esta é a gran tristeza, porque todo eso vai creando un xerme. Mira, se hai entidades vivas onde xente pensa, onde xente con poucos cuartos rehabilita cousas, nós fixámoslo en Seixalvo, cos foros que vivimos ao marxe do Concello, nin invitamos ao alcalde, nin queremos que veña ali. Para qué? É así, hai que ser rebeldes cando hai que serlo. Non merece o apoio de nadie porque non apoia nada. Entonces, que sucede? Que con eses pequenos cuartos pódense manter esta infraestructura cultural que tú precisas despois para as festas de Ourense, que precisas para determinadas cuestións. E non solamente desviar a cultura a macro, a cultura de masas, por así decirlo, a crítica. E ese é o que está pasando en Ourense. Un señor que desprecia o termalismo, porque o dixo 20 veces públicamente, que desprecia a cultura, que eso non é cultura, que a mide por kilos de asistencia, e que non ten ningún tipo de perspectiva de preparación cultural. Ese é o problema tamén, porque un reflexa o que un é, reflexa tamén depois nas súas accións. E Jácome, pois, é un produto de outra cousa. E como el decía, se consideraba el pequeño Trump. O sea que é todo unha risa, non? Bueno, pois este é o que hai, con montónse no Concello un grupo político que ten unha persona que non ten grupo, porque mira, os grupos políticos que criticamos teñen moitos defectos, pero polo menos hai un comité, debatense ideas, fanse propostas e se non se levan todas a cabo hai unha línea máis ou menos. Aquí nin hai congresos, nin propostas, nin ideas, nin farrapos de gaita. Hai un señor que lle ofertou puesto a un colega e nada máis. E os demais calladitos. E aguantando a mecha. E depois tamén é outra cousa que quero deixar clara. Eu estuve na política. Pero hai unha cuestión que é moi seria. Cando solamente se vive da política e non tes outra cousa que facer, plegaste os designios de vivir da política e non eres reivindicativo ni moito menos. E iso queda para todos os que están aí dentro, que hai moitos deles que non fixeron outra cosa máis que vivir da política. E siguen vivindo da política. Quique Camoeiras, amigos das termas, cantos vasos termais temos e cantos estuveron abertos e pechados estes días de Semana Santa? Boa pregunta. Mira, actualmente temos desde fai xa tempo 17 vasos termales nas 5 zonas públicas que hai. Aparte hai 2 zonas privadas, unha está a punto de abrir, pero bueno, xa non teñen nada que ver co público. Por certo, non estamos en desacordo co privado, que va. Entendemos que tanto o público como o privado teñen que ir da mão. De feito, cuanta máis oferta termal haya, máis demanda vai haber. Eso entende cualquera. Ahora mesmo dos 17 solamente están abertos 2 vasos. 2 de 17? 2 vasos, sí. 2 vasos que son os que están na Burga de Canedo. A Burga de Canedo ten en total 4 vasos, antiguamente tiña 6, pero por ideas de algún político de turno, neste caso política, pois dixo que era mellor deixar solamente 2 vasos. Bueno, a verdade é que pedimos explicacións. Mira, sempre se lle bota a culpa é da Xunta, a culpa é de non sei quen, a culpa non a quere nadie, evidentemente. A culpa a pobre, pois xa sabes o que lle pasou. Entón, falamos que a Xunta
falamos con Minas, que é quen leva o tema da agua termal, por se efectivamente o caudal non chegaba para abrir os outros vasos, que é unha das cousas recurrentes que dice o alcalde no seu círculo, non? O resto non nos dice nada porque, claro, a mí gustaríame, eso comentaba antes, gustaríame sentarme con él, ou coa concejala de termalismo, e debatir sobre o tema termal, debatir como persoas sensatas como as que estamos aquí, os prós e os contras. Como mellor resulta que teñen razón, como mellor resulta que os equivocados somos os ciudadanos, que queremos termalismo gratis. Pero por que queremos o termalismo gratis? Porque é noso. Nadie dice que non podamos utilizarlo. Él dice, no, é que nos costa moi caro. Mentira, señor alcalde. O que lle costa a media orquesta das que dicía Manuel é o que lle está pagando os rapaces que están de vigilantes. Por certo, rapaces que están tendo unha gran labor é o que están aguantando, porque o que pasa por ali é moi curioso. Pero volvendo ao tema, pero por que non se abre todo? Qual é o problema? Qual é o interés? Quen podría explicarnos isto? Porque o que sí está moi claro, e o deixamos claro, e nos deixan claro os turistas, é que Ourense, como ciudad, sí merece a pena. Ourense é maravillosa, ten un montón de cousas por descubrir, pero necesitamos políticos, sea do color que sea, xa non nos vamos a meter se é de un lado, do outro, non. Políticos coherentes, políticos que miren por a ciudad, políticos que tiren por a ciudad para diante. Creemos puestos de traballo que a nosa xuventud está se non marchando. Se mirades os tres que estamos aquí, xa pasamos dos 40. Entonces, necesitamos xente nova, necesitamos que a nosa xuventud que regrese a Ourense, que viñan formados e que regresen e se queden e traballen aquí nesta ciudad. Bueno, moi ben. Antes de despedir o programa, imos facer unha ronda rápida, unha conclusión rápida, Antonio. A conclusión é que isto ten solución, temos potencialidades, pero temos unhas forzas políticas que non nos merecemos. Manuel? Bueno, pois eu gustaríame que Ourense desperte do sono e que a parte reivindicativa, a sociedade, se quite o telón dos ollos, se olvide desas dádivas que nos dan como ofertas e tal, e que empece a pensar que temos que exixirlle aos que están no poder e tamén na oposición que se poñan as pilas e que realmente traballen pola ciudadanía, non polos intereses estritamente partidarios. Quique? Sí, eu pidolle aos políticos que todos a unha, conxuntamente cos ciudadanos, nos poñamos arreo e levantemos Ourense para arriba. Bueno, hasta aquí en portada. Nos vamos con las reflexiones de estos tres contertulios y les esperamos mañana a las 11:30 aquí. Muchas gracias por seguirnos.